Bueno, atención porque é a pregunta que se fai todo o mundo na parroquia do Araño, en Rianxo. Onde está o retablo? E falamos do retablo da capela de San Xoán, unha capela que só se abre 2 días ao ano polas festas e que non ten o retablo que tiña que ter. Atención, temos 2 imaxes e é como é o retablo, aí está desvendo de 3 metros de altura, un retablo típico barroco galego de máis de 400 anos de antigüedade, unha auténtica xoia. Pois nun deses momentos do ano que se abriu a capela, un veciño viu que agora non está o retablo e hai esta outra imaxe, a parede pintada de branca, un crucifixo e 2 imaxes do retablo, nin rastro. Este veciño quedou espantado e foi directamente a denunciar. Nos hoxe quixemos achegarnos ali a Taraño para preguntármonos onde pode estar o retablo. E atención, hai quen nos di que foron os propios veciños os que vendo o deterioro deste retablo decidiron sacalo de aí. Un equipo da Hora Galega foi buscar onde está exactamente o retablo e hai quen nos escapou, mirade. Que descubrimos, compañeiros? Pois que aquí na Ermida, no Araño, en Rianxo, esta capela que só se abre 1 ou 2 veces ao ano tiña un retablo do século XVII que desapareceu. A evidencia son unhas fotos. Que pasou con ese retablo non se sabe. Pode que estea na casa dun veciño ou pode que se desfixesen del por ignorancia. Hai veciños desta propia aldea que nos ocultan cousas. Hai misa aquí dentro de Brincando? Nunca hai misa? Na marcha por San Xoán, por Santa Rita. E que hai dentro? Que hai dentro da capela? Hai santo, como nas outras capillas. E o retablo ese botou non falta? No. Pero as cousas que están dentro están en mal estado, están en bo estado? Entendo que hai imaxes. Cando se abreu a capilla, por San Xoán están como estaban. Estamos preguntando pola capela. Sí, mira, esta señora que vai por aí. Pero estás dicindo que esa muller ten a chave? Sí. Pero entón, enganou, nos dixo que non sabía nada. Ai, pois ese é a que ten a chave. Onde se meteu, que enganou, non sei. Desapareceu. Hai moitos anos que ten a chave aí. Aí ela abre a capilla, ela é a jefa da capilla. Eu non lle podo dicir o que hai dentro da capilla porque fai moitos anos que non entro aí. E non lle deixa a ninguén máis? Non, si, se lle vai impedir para encender unha vela, ao mellor. Mira, veño preguntando pola capela e o retablo, que parece ser que desapareceu o retablo da capela. Eu que non sepa onde desapareceu nada. Está dentro? Eu creo que está todo correcto como está debido aí dentro, que aí non roubaron nada. E non temos maneira de entrar aí? Pois non creo. Quen ten a chave? O cura será. E a veciña María del Carmen ten a chave? María del Carmen non tuvo a chave, pero agora la ten, me parece. Chamando ao padre. Al principio unha persoa comentou-nos que podía haber desaparecido un retablo da ermida. Empezamos a argallar un pouco e outra persoa pasounos a foto de como era o retablo e a foto de como está ahora, que está sin o retablo, que non foi un roubo con violencia nin nada deso, porque non hai signos de violencia na porta nin na pechadura. Hai 2 hipóteses. Unha é, sí, a sustracción para, digamos, que mercadear con el, e máis ben nos inclinamos a segunda, é dicir, que estaba en mal estado, pois igual seguramente se desfixeron del como mellor puideran. Calculamos que o valor dese retablo pode rondar os 25.000 euros tranquilamente, e bueno, pois xa non está ali. Dar unha foto do que faltaba o retablo, hai que saber onde está, se se desfixeron del ou se o guardaron, pero está claro que aí non está. Bueno, nos preguntámonos que puideron facer con ese retablo e cal pode ser o seu valor. Pois falamos cunha taxadora, con Ana Castro, que nos di que no mercado ilegal, que onde o poden vender, superaría os 20.000 euros. Desaparece un retablo barroco na capela de San Xoán, na parroquia rianxeira de Araño. Falamos con Ana Castro, tasadora, para saber os intereses que pode haber detrás dunha desaparición dunha peza como esta.
Ana, desaparece un retablo barroco en Araño, en Rianxo. É moi común que desaparezan este tipo de retablos. Que valor poden ter? Que interés pode haber detrás da desaparición dun destes retablos? O problema é a gran cantidad de patrimonio que temos, non? Neste caso unha pequena parroquia, poucos feligreses, é un problema da gran cantidad de patrimonio que temos e o pouco, pois, economía para salvalo, non? Entón, habría que ver como está, en que condicións está, e demais é unha peza moi interesante, que ademais se forma parte da propia arquitectura. Canto vale no mercado? No mercado oficial, complicado, porque é unha peza que está catalogada, está no inventario da Xunta, co cal no outro mercado non podería ter saída, pero unha peza que pode ser cara, ben perfectamente podería chegar aos 20.000 euros. Non é sinxelo levar un retablo como este, non? Non é nada sinxelo, e tamén había que ver como era o estado da peza, non? É unha peza calculamos polas fotografías, entre 2 e 3 metros, non? Roubar un retablo enteiro é moi complicado e, ademais, tamén moi complicado sacalo desa igrexa. É posible volver a topalo? Eso é moi complicado, tendo en conta a cantidade de parroquias que temos en Galicia, a cantidade de patrimonio eclesiástico que temos, é moi complicado, salvo que sea un retablo moi importante que este moi ben catalogado. Temos que pensar que en Galicia, ademais das parroquiais, non, das propias parroquias, temos moitas capelas privadas, por exemplo, nos Pazos, non? E se non teñen unha protección como pode ser Vic, ou non están inventariadas ou non están catalogadas, se poderían vender perfectamente.